Hola, o meu nome é Nuria, son nai, educadora social e pedagoga e actualmente exerzo docencia na familia de servizos socioculturais e a comunidade de formación profesional no ciclo superior de técnica en educación infantil e ademais colaboro con Aulas Galegas. Hola, o meu nome é Verónica. Son mestra e educadora infantil. Actualmente traballo na rede de escolas infantis do Consorcio Galego. Participo na sección 03 do proxecto Aulas Galegas aportando recursos dende a miña experiencia como docente. Hola, o meu nome é Sandra, son mestra de educación infantil e integradora social. Traballei durante 6 anos no primeiro ciclo desta etapa educativa nas escolas infantiles Galiña Azul. No 2015 viaxei ao segundo ciclo. Este curso atopome como mestra interina no CPI Virxe da Cela de Monfero. Esta sección é bastante recente e xurde como necesidade de crear unha propia do primeiro ciclo de educación infantil, a raíz da demanda de crear contidos específicos de 0 a 3 anos e de colaboracións puntuais de diferentes entidades e persoas. Pero ademais existe unha equipa permanente que dota de coherencia e continuidade á sección. Aquí podedes atopar contidos relevantes para vós, os cales traballamos na escola día a día, como poden ser o control de esfínteres, as rutinas, contos, para que os podades empregar dende as vosas casas. Ademais de multitude de experiencias, actividades e xogos que vos permitirán crear un ambiente máxico no que gozar en familia. Non esquezades visitarnos. Por suposto, participar no apartado de comentarios. Apertas amoreas.